favor. Toma la asiento para no tener declaración. Xa lle tamén lle os datos. Bo día. Hola, bo día. Hola. Viña poñer unha denuncia por malos tratos da miña parella. Tranquila, ti contame o que pasou. Isto xa leva pasando un tempo. Cando chega estresado ponse moi agresivo. Perde o control. Hoxe empuxoume contra o armario, fíxome dano aquí no brazo, agarroume polo pelo e tiroume no chan. Empezou a romper cousas. Eu penso que isto vai a peor e a verdade é que teño medo e non... Xa parece que cando se pon desa maneira eu xa me poño nerviosa e faleino cos seus amigos e coa súa familia. Dime que estou exagerando porque ele é moi bo rapaz e que o mellor que eu penso que eso non é normal, eu xa non podo seguir así. Entendo. Mira, sinto moito todo o que che está pasando, pero non hai que sacar as cousas de quicio. Non todos os homes somos malas persoas, non o esquezamos. Eu, por exemplo, levo 30 anos casado e nunca lle levantén a man a miña muller. A veces hai malos entendidos por calquera cousa, por unha chamada, por un momento malo, pero bueno, no fondo hai que ter un pouco de paciencia e de comprensión. Xusto, mira, eu teño dous rapaces, un de 20 e outro de 17. E os dous teñen mozade sempre, e nunca lles puseron a man enriba, no, nunca lles pegaron, nin lles van pegar. Hai que escoller ben, que non todos somos iguais. Exacto. Eu teño un irmán, teño amigos, nunca lle puxeron a man encima a ningunha muller. Estou segura de que non o van facer. Non hai que xeneralizar, pero que agora parece que todos os homes son un demo. Non digo que non haiba algún tolo por aí, iso é verdade, pero tamén hai algunha muller por aí que anda provocando, ou non? Pasade por aquí, por favor. Hola, boas. Bo día. Sentade para facer a declaración. Que lle collín os datos. Moitas gracias. Moi ben, contame que pasou. Pois que onta noite cando ia para a casa, á altura da praza do mercado, deronme unha malleira, roubaron o meu teléfono e máis a carteira. Mira, coñecías algún deles? Pois a verdade é que non puiden ver moito, porque primeiro deronme cun pau nas costas, caín ao chan e despois empezaron a patear, entón eu botei as mans á cabeza e non vin nada. E a verdade é que teño bastante medo porque penso que se non ando pola vila tranquilo porque penso que pode ser calquera. Pero non saquemos as cousas de quicio. Estou un pouco tranquilo, aquí a xente é boa xente, eu nos 50 e pico anos que teño nunca roubei, nin lle di unha malleira así a alguén polas boas. A veces hai malos entendidos. Non levarías algo de valor á vista, ao móvil? Iso é moi raro. Xusto, eu teño dous rapaces, un de 20 e outro de 17. E ningún participaría en unha malleira ou en roubar alguén. Hai que ter cuidado con quen se xunta un. Exacto. Eu teño un irmán e moitos amigos e estou segura de que ningún fixo semellante cousa. Nin a van facer, vamos. Non hai que xeneralizar, algún tolo anda solto, pero non todos os homes van a ser un demo agora. O que non hai o mellor é que andar a deshoras por aí, sobre todo solo.
Not all men é unha excusa que nos impide ter que afrontar o problema de fondo. A violencia machista é un fenómeno estrutural, non unha serie de feitos illados cometidos por malos homes. A nosa sociedade segue permitindo, xustificando e mesmo silenciando esta violencia. Estamos orgullosos de pensar que non pertenecemos á lista de homes malos. Encántanos dicir que nós non somos así, que nunca faríamos algo así. Pero se coñecer algún acto de violencia machista, non o condenamos explícitamente e sen matices, poñémonos do lado do autor e permitimos que continúen estas situacións inxustas. Vitimizarnos co not all men quítanos responsabilidade, e sen responsabilidade é imposible transformar nada. Avancemos máis aló das fráxiles masculinidades que se senten innecesariamente aludidas e ofendidas. Abordemos o problema e resolvámoslo entre todos como sociedade.